Benvidos e benvidas ao ámbito natural e social. Coñecedes a horta do noso cole? Nela temos moitas plantas que queremos investigar e para iso precisamos a vosa axuda. Estades preparados e preparadas? Pois lanzamos unha misión. O primeiro paso da misión é saír á horta e facer unha foto da plantiña que vos entregamos na aula. Tedes que contar con todo o equipo e unha vez atopada, facer dita foto. Cando teñades as fotos, volveremos á aula e alí continuaremos a investigar e a experimentar. Investigaremos en total 3 plantas da horta. Cada equipo buscará unha especie. Aquí tedes a primeira. Outro dos equipos ten que buscar esta outra. E por último, o terceiro equipo buscará esta que vedes aquí na imaxe. E despois, para rematar, faremos un caderno de campo onde imos guardar todas as plantiñas que estivemos a investigar. Veña, estades preparados para a misión? Pois a que esperades? Veña, imos comezar.